A nosa provincia conta ca segunda reserva da biosfera máis grande da Península Ibérica, Terras do Miño. Para achegar aos lucenses o gran potencial que ten este espazo natural, que abarca 26 concellos, a Deputación organiza no primeiro trimestre de 2019 16 actividades destinadas a máis de 300 persoas. O vicepresidente da Deputación presentou a nova programación que nesta ocasión ten como fío conductor o paso do inverno á primavera. É un momento de planificación de labores de horto, poda, prevencións de pragas e enfermedades. Todo isto vai acompañado co disfrute do que queda no inverno hasta que chegue a primavera. Haberá actividades para todas as idades e a maioría desenvolveránse no Centro de Interpretación do Río Rato. A programación arrancará cos máis pequenos. Os días 2, 3 e 4 de xaneiro, con actividades vinculadas ao tempo do Nadal, con obradoiros titulados Decoración do Nadal e Tempo de Familia. Con isto pretendemos axudar a coñecer as posibilidades do reciclaxe e dar coñecemento á franxa de idade infantil sobre a importancia do medio ambiente e da súa conservación. O vicepresidente destacou a boa acollida que tiveron as actividades organizadas durante 2018. No que máis de 1.500 persoas acudiron ao Centro de Interpretación para coñecer o patrimonio natural das Terras do Miño e agardamos conservar este éxito para o próximo ano. Todas as actividades son gratuitas e con límite de prazas. As inscricións xa están abertas na web da Deputación.